A fortuna chegouse de novo ao Salnés. Unha veciña da contorna gañou cunha primitiva selada en Cambados un premio de 800.000 euros. A agraciada achegouse esta mañá, no momento en que gravábamos estas imaxes, a comprobar o seu boleto. No, ela, polo que me dixo ahora, que ao ir que tocaran Cambados, pero ao mellor xa como viña de paso xa mirou, pero non... Mirou, pasónose pola máquina xa... Non sabía que lle tocara. Sí, no, acabamos de dicilo tal, que xa vai ao banco e todo. Non lle pasou nada, o sea, non... Non sei, que ahora mismo estaba falando con vos cando me chamou Milo. Cando Milo, que estou... Non, xa marchou. Dende o establecemento mostraban a súa sorpresa de que a agraciada se achegase a comprobar o boleto, xa que o habitual é que vayan directamente ao banco a cobralo. Nada, que estou flipando, o sea, que non... O normal é directo ao banco e... Porque outras ocasións casi nunca sabedes que... No. A administración só pode pagar premios inferiores a 2.000 euros. Por iso, Xoán da Cruz recomenda aos gañadores ir directamente ao banco. Aparte que eu sempre o digo, aparte cando foi da última vez, que nin que veña por aquí, que vaya polo banco e nada, e que non lle diga se pode ser nin a muller, ou ao home en este caso. A combinación gañadora foi o 21, 24, 38, 39, 45 e 46. Tivo un custo de 2 euros e foi feita de forma automática. Pois a verdad que non sei. Creo que foi pola máquina, pero polo que acabo de ter ahora na man, pero como non tiña boletos, creo que pola máquina, pero non estou fijo. Dende o establecemento teñen prohibido dar ningún dato sobre a gañadora. O único que aseguran é que era unha muller e veciña da comarca, sen especificar nin a idade nin o concello. A agraciada acadou o premio de primeira categoría, pero non especial, cuxo bote superaba os 9 millóns de euros. Tampouco foi a única gañadora, xa que tivo que compartir o premio con outro boleto selado en Sevilla e tamén premiado con outros 800.000 euros.